Chega o Nadal a Outes e facémolo cun programa de actividades culturais moi completo para darlle entretemento e, sobre todo, unha alternativa cultural aos nosos veciños e visitantes ao longo do mes de decembro e tamén a comezos de xaneiro. Facémolo da man do teatro, con este fin de semana do 2 e o 3 de decembro dúas obras de teatro no noso auditorio, mas tamén teremos o 9, o 16 e o 17 de decembro obras de teatro, como dicía, para darlle ese ambiente cultural ao noso concello. Imos, ademais, darlle un toque festivo ás rúas, encendendo por primeira vez cun acto festivo as luces de Nadal do noso concello, engalanando todas as rúas e recunchos das parroquias con decoración de Nadal. E quero, ademais, facer fincapé nunha cousa. Faise por primeira vez esta festa de acendido das luces, que vai ser o vindeiro xoves 7 de decembro a 7 da tarde na Praza de Galiza, onde imos contar con música ao vivo da man dunha agrupación local como é Jaitas Blues, que fará, pois 3 pezas de Nadal, 3 cantos de Reis ou Pasos Soliñas, seguido tamén de outras pezas para darlle ambiente, como dicía, a festa de acendido de Nadal, non? Ímolo facer nunha praza de Galicia que vai estar moi decorada, que vai a supoñer un centro neurálxico do Nadal este ano en Outes, cun poboado navideño, cun xardín efímero pois posto ali para o disfrute de todos os veciños, e cunha estrela fugaz de luces LED de 12 metros de longo por 9 de altura, unha estrela, ademais, que vai ser un símbolo do Nadal no noso concello, mas non vai rematar aí a decoración nin o alumeado do concello. Intensifícase o alumeado nas distintas zonas do concello, intensifícase tamén nas parroquias. Por poñer un exemplo, imos ter tanto no Freixo como na Ponte en Afonso uns fotocalls para sacar fotos con luces LED, mais tamén en outras parroquias temos outras decoracións de distinta índole, tanto con iluminación como sin ela, e tamén imos recuperar unha tradición que tiña o noso concello ata fai un par de décadas, pero ímolo facer, evidentemente, tendo unha perspectiva máis moderna. Ímolo facer recuperando a árbore de Nadal que se poñía antigamente na Rúa da Vila, pero desta volta vais a facer con a árbore de Nadal de luces LED de 8 metros de altura na Praza do Bosque, non? Quero ademais agradecer moito o traballo do voluntariado e das distintas asociacións sociais que temos no concello. Por un lado, a Disbismur este ano colaborou moi intensamente con varios elementos decorativos que se están empregando nas nosas rúas para embelecer o entorno. Tamén colaborou este ano a Misela e tamén colaboraron as nosas alumnas de manualidades do noso obradoiro de manualidades do concello, facendo estas coroas de Nadal que van decorar os distintos establecementos comerciais, así como outras dependencias municipais do concello no que queda de Nadal, non? Quero agradecelo porque fixaron un esforzo importante e isto vai sumando un fondo de decoración de Nadal que fai que se xa moito máis sostible, non? Tanto sostible económicamente, porque se fai un investimento anual que vai ampliando o fondo de decoración sin ter que facer un gasto de aluguer moi elevado cada ano, como tamén polo valor engadido que teñen estas decoracións, que para min teñen un valor moito máis importante porque fan veciños que teñen ganas de ver o noso concello pois máis embelecido nestas fechas, non? Por lo tanto, aí vai ser tamén ese agradecemento. Como dicía, imos ter un programa onde imos estrear esta decoración, este acendido das luces de Nadal na Praza de Galicia, cunha estrela fugaz de luces LED, de máis de 15.000 luces LED, o 7 de decembro a 7 da tarde, con esa actuación musical ao vivo dos Jaitas Blues, que dará este pistoletazo de saída, con esas obras de teatro estes fins de semana, mas tamén imos contar con outras alternativas culturais e de entretemento para os nosos veciños, como vai ser o cinema de Nadal. Imos ter 2 datas, tanto o 20 como o 27 de decembro imos ofrecer a 7 da tarde cine de Nadal infantil de animación en galego na Casa da Cultura. Por un lado sería Scrooge, conto de Nadal, e por outro lado sería A Elefanta do Mago. E tamén imos contar con música ao vivo dos nosos músicos locais, que son os que máis nos gustan no Concello de Outes, que sería o 22 de decembro un concerto especial de Nadal da Escola de Música e Baile Tradicional de Outes,
E o 29 de decembro ás 8 da tarde tamén na Casa da Cultura o Festival de Pansoliñas da Coral Francisco Añón. Tamén imos ter unha actuación musical da artista Uxía con Santiago Cribeiro e Sergio Tanus o 29 de decembro desta volta pola mañán. Sería Cantos e Contos de Nadal, unha actividade orientada especialmente ao público infantil, pero aberta a todo o mundo. Imos contar cunha gala do deporte por primeira vez no Concello de Outes o 30 de decembro e o 5 de xaneiro contaremos ca xa tradicional e imprescindible cabalgata de Reis. Ademais, do 1 ao 22 de decembro abrimos as inscripcións para o concurso de decoración de Nadal, un concurso de decoración que este ano inclúe unha novidade, é que vai haber dúas categorías separadas de participación. Por un lado vai haber unha categoría para os establecementos comerciais e, por outro, unha categoría para os particulares. Desta maneira, asegurámonos que tanto establecementos comerciais como particulares participan en ámbitos distintos, porque evidentemente son decoracións moi distintas e tamén uns esforzos distintos que hai que premiar por separado, non? Eu o que quero é animar a todos os veciños e a todos os visitantes potenciais que se poden achegar ao Concello de Outes, animalos a que se acheguen, a que disfruten das nosas festas, a que disfruten da nosa decoración e a que disfruten, en fin, da cultura que temos no noso Concello, mais tamén que fagan consumo de proximidade, que fagan compras no noso comercio local, que fagan os seus agasallos, que os merquen en Outes, porque, dende logo, todo o que se invista no Concello de Outes vai a redundar en beneficios para os veciños e iso tamén é algo que temos que coidar. E máis en fechas nas que non só temos que coidar da familia, senón tamén das nosas amizades, dos nosos achegados e tamén dos nosos veciños. Así que o único que me resta é desexar a todos os veciños unhas moi boas festas e simplemente convidalos a que participen en todas as actividades. Moitas grazas.